21 civis, incluindo 8 crianças sirias, mortos en raides aéreos en Idlib. Pelo menos 21 civis, incluindo 8 crianças, foran mortos en raides aéreos do regime e do seu aliado ruso en Idlib, no noroeste da Siria, onde prosegue una ofensiva contra extremistas, denunció hoje o Observatorio Sirio dos Direitos Humanos, OSD. Os ataques lanzados no domingo visarán a provincia de Idlib, onde pelo menos 11 personas da mesma familia perderán la vida, ocorrendo en a contilde o long do aeroporto militar estratégico que as forzas do regime tentan reconquistar, segundo a mesma organizasa contilde o en a contilde o gobernamental.